Mamparas Rías Baixas patrocina este programa. En Mamparas Rías Baixas reformamos su baño completo, todo incluido, mano de obra y materiales de primera. O si lo prefiere, le quitamos su bañera y la convertimos en una ducha, que no resbale, más segura. Mamparas Rías Baixas, baños, cocinas y reformas. Visítenos en la nueva rotonda del puerto de Vilagarcía. O en mamparasriasbaixas.com, los especialistas en mamparas y reformas de baños. Confíe en nosotros. Colaboran Construcións Metálicas Arosa. Traballamos en estruturas e cubertas metálicas e inox. Supermercado Merchi Atlántico Vilagarcía, sempre preto de ti. Abrimos domingos e festivos. Construcción Reigar Arosa. Vivendas unifamiliares, chalés, reformas e restauracións en pedra. Calefaccións Millán. Somos especialistas en eficacia enerxética. Robisgaso. Construímos a vivenda dos teus sonos, adaptándonos a cada presuposto. Bar Timonel. Festas, romerías e carpas. La Fe Seguros. Seguros multiasistencia, accidentes, decesos e enfermidade. A garantía do teu día a día. Pirotécnica Agoulla. Fábrica de fogos de aire e artificio. Representaciones Lito e Víctor Orquestra Marbella. O teu representante para orquestras, grupos e atraccións. A Comisión de Festas de Trabanca Badiña deséxalles felices festas. O verán vai rematando, pero Canal Rías Baixas segue en activo co seu programa máis festeiro, de festa en festa. Hoxe estamos nas festas de San Miguel en Trabanca Badiña. Este programa será especial, porque además de ter a verbena pola noite amenizada polas orquestas, tamén tendremos xogos para os nenos, que disfrutarán como nunca. Canto, música, baile, todo isto e moito máis aquí nas festas de San Miguel en Trabanca Badiña. Pero os verdadeiros artistas serán toda aquela xente que nos acompañará, tanto nos xogos como pola noite na orquestra. Mirade que programa temos preparado para vos. E aquí me encontro con dúas mociñas que son de aquí de Trabanca, verdade? Sí, sí. Como vos chamades? Irene, Lara. Ai, que nomes tan bonitos tedes. Vos tamén ides a disfrutar dos xogos hoxe aquí. Sí, Cal é o xogo que máis vos gusta? o toro mecánico. O toro mecánico! Fixadevos, que toureiras! E foches xa no toro mecánico? Sí, E caíchedes ou conseguiches pasar a prova? caímos. Caímos. Bueno, non pasa nada, pois hai que volver outra vez a subir ao toro. Veña, correde, a subir ao toro outra vez, veña, correde, correde! Aquí me encontro en plena comisión de festas. O presidente, o vicepresidente e o secretario xeral. E aquí temos a tres que son os suplentes por si falla a comitiva. Imos empezar polo presidente. Bueno, presidente, contanos que vai haber na festa aquí en Trabanca Badiña. Pois a noite, moi boas tardes, ante todo. En este momento está vendo xogos para os nenos. A noite estaban as orquestas Miramar e Jerusalén. Mañán habrá a tradicional misa solemne ás 12 da mañán, ca súa procesión e o percorrido habitual, levando o santo a Golpilleira, como ven sendo unha tradición xa desde hai moitos anos. Logo a noite, pois acompañarán a orquestas Sintonía e máis Pontevedra.
Polo que vemos, habrá unhas boas orquestras, hai xogos para os nenos, vemos que hai gran cantidade de cousas aquí en Trabanca Badiña. A verdade é que penso que fixaxedes un bo traballo. Eu tamén o penso, pero o tempo non acompañou moito, pero bueno, estamos pasando moi ben con esta gran carpa que temos aquí, allá pasámoslo moi ben cas orquestas que hubo llega a noite, que foron Marbella e máis Gran Parada, bueno, se chove, pois deixa chover. Si chove non pasa nada, que estamos en Galicia. Imos de preguntar ao vicepresidente como ves estas festas deste ano. Bueno, bastante boas, pero a chuvia non acompañou nada. O sea, Pero ao mal tempo boa cara. ao mal tempo boa cara, eso sempre, eso desde logo sempre. Pero vamos a preguntar ao vicepresidente ou vicesecretario ou tesoureiro. Vemos que vai de verde. O cor da esperanza, o cor que sempre fai falta. Estamos en Galicia, non? Galicia verde. Hai que estar de verde ou que? Bueno, ti tamén vas a estar aquí nos xogos e vas pola noite na verbena? Sí. Nas dúas? En todas que haxa. Eres moi festeiro. Home, claro, que me gusta. Bueno, fixadevos que o secretario xeral que é moi festeiro. Ora imos falar cos suplentes. Os suplentes, vos que sodes máis da verbena da noite ou sodes máis dos xogos de agora da tarde? Dos xogos da tarde, eu dos xogos da tarde. Vemos que nos xogos non hai idade, verdade? No, penso que non. E os teus compañeros que din, a ver, A mí gusta máis a noite. a verbena, A verbena, claro. a ti tamén? Tamén. Bueno, pois nada, pois entón vémonos a verbena, vos los dous. O cabaleiro que queda aquí nos xogos. Eu agora nos xogos, eu encontro-me moi rapaz. Bueno, porque a xuventude, un é xoven ata cando diga basta. E aparte sou o alcalde de aquí, Era o alcalde. Hombre, mira vos de man. Fixadevos, non sabía que estaba co alcalde, o alcalde de Badiña Trabanca. Bueno, eu aquí me quedo no medio da comitiva e imos a seguir mirando os xogos desta tarde. Mais que unha tradición, para min xa é unha relixión estar nas colchonetas. Inda que non sexa Bob Esponja, vou desfrutar das Bob Motos. Fixadevos que cantidade de motos na colchoneta temos. A verdade é que encántame saltar nas colchonetas. De rapaz sempre me colaba, pero agora paso gratis. Aí eu vou, aí eu vou. Nas festas de San Miguel aquí en Trabanca Badiña, sábenas todas, colocaron unha carpa para que non nos chovera, porque sabían que ia chover. Agora imos disfrutar das colchonetas, do toro mecánico e de todas as atraccións. Pero pola noite tendremos dúas maravillosas orquestas que farán que o pasemos en grande. Adversidades, a familia sempre é o primeiro. Neste caso, vemos no toro mecánico a un avó con un neto. Así me gusta. Fixadevos no avó, como vera pola seguridade do neto. Fixadevos. Barking like a big dog. Barking like a big dog. Bueno, neste caso, vemos que foi o neto que aguantou e o avó caeu exhausto. Imos a onde el, imos de preguntar ao avó como é que caíches do toro. Porque me tiraron. Tirouche? Sí. Pero vimos que axudaches ao teu neto, que o quixeches que permanecera no toro. Sí. Eres un bo avó. Sí, boa, Moi ben, aquí te... Fixadevos o seu neto que acaba de cair no toro mecánico. Bueno, por moitísimas gracias. De nada, gracias. Barking like a big dog. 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 Big dog.
Está claro que os xogos non son só para nenos. Neste caso, eu tamén estou no toro mecánico. O toro que nunca fun capaz de domar porque sempre me tirou. Imos probar agora uns aniños máis pa diante si son capaz de dominar o toro. Aí o vou. En plena xuventude, aquí na cola do toro mecánico, encontrome coa xuventude daqui de Trabanca Badiña. Fixamos como este rapaz está poñendo os cornos a esta nena. Oye, pórtate ben con ela. A ver, como vos chamades? Yo Fátima. El team? Laura. Pero ti eres daqui ou eres nórdica? Daqui. Somos primas. Somos primas. Sodes primas. Fixavos, son primas, pero ela é moreniña, ela xa é máis con rasgos do norte. Sodes daqui de Trabanca, imagínome? Sí. Ides a ir ao toro mecánico? Sí, agora mesmo. Pensades que ides pasar a prova ou que ides caer? Xa caímos varias veces. Ides a caer? No. Tens que aguantar, tens que aguantar. Porque as rapazas daqui de Trabanca Badiña son rapazas fortes e robustas ou son rapaces débiles? Fortes, fortes. Fortes? Fortes, fortes. Encontrome na mini colchoneta. A colchoneta para os non cativos, sino os macro mini cativos. Fixavos que sentadiños están e que quietiños. Pero eu agora voulle dar o pistoletazo de salida e van sair todos a saltar a colchoneta. Preparados, listos, ya! Que sería sen as mamás se non estiveran velando pola seguridade dos nenos en todas as atraccións? Aquí temos a dúas mamás valentes que están controlando cada movimento. Como te chamas? Rosana. Ti tes a unha meniña aí? Un neno. Un meniño, bueno, un meniño. Unha nai velando polo seu neno. Estás portando ben? Sí, sí, de maravilla. Sí? Entón, podes estar tranquila. Sí, tranquilísima. Salta ben. Ningún. Salta sí, ben. Salta de maravilla. Veslle xeito. Ten moito xeito. Bueno, ten un xeitazo, como pai. Pareces a nai, entón. Pai. Sí, a nai tamén dalle bastante ben, A ver, vou preguntar a tua compañeira, a ver, esta muller que está aquí. Ti tamén estás velando pola seguridade dos nenos, verdade? También por el mío, por el mío. Pero ti de onde eres? Porque non tes acento de aquí. Asturiana. Asturias. Patria querida. Vamos a comer unas faves. ¡Ay, ricas que están! Claro, las faves son muy buenas para el estómago. Bueno, vemos que también estás velando por la seguridad de los niños, ¿verdad? También, también. En todas las fiestas intento descubrir, intento encontrar todas aquellas personas que me llamen la atención. En este caso encontrámonos con un alemán afincado aquí en esta tierra que vemos que bebe cervexa, un cubata e un auga para baixar, ¿no? Guten Tag. Guten Tag. Oye, boas tardes. Wie geht's dir? Y tú live in Spanien? Ja. Ja? Vivo en tu pueblo nativo. Ah, fixadevos, vive no meu povo nativo, na Illa de Arousa, un alemán que vive na Illa de Arousa. Fantástico. Ich liebe in Tanzen. Pero así la gente no los entiende. Ya, la gente entiende bien el alemán porque muchos de nuestra tierra emigramos a esa tierra prometida. Naturalmente. Alemania. Sí, pero si hablamos alemán, los turistas se marcharon y entonces no... ¿Vas a saltar en las colchonetas? No, eso era más para los niños. Bueno, pero yo también he saltado en las colchonetas y he estado también en el toro mecánico. Estabas bien, el toro mecánico, te vi. Kein Problem, kein Problem. No, menos mal no te dejaron caer. bueno, Dankeschön, Dankeschön. Un dos meus lugares favoritos é apoiarme na barra, aínda que non sexa para beber, pero simplemente para relaxarme. Neste caso, encontrome aquí a un compañeiro que vemos que está bebendo non sei o qué.
Que é o que estás bebendo? Licor café. Licor café. Pero hai licores cafés que suben moito. No, este no. Este é suave. A masa está un 80 e nelle queda moito que subir. E o cubata este de quen é? Do compañeiro. O compañeiro que vemos que non quere vir porque non que aí o temos, exactamente, vimos que escapaba. Hoxe é o teu santo. A partir das 12 da noite. San Miguel. Exactamente. San Michael. Entonces, oye, hai que celebralo que é unha vez no ano, non? Bueno, Miguel, pues nada. Además hai permiso da muller para beber e todo, non hai problema. Seguimos de festa aquí nas festas de San Miguel en Trabanca Badiña. Esta noite tendremos dúas fantásticas orquestas que amenizarán o noso baile e o noso canto. Estará a Orquestra Jerusalén e a Orquestra Miramar. Fixadevos que pedazo de noite temos preparados para ti. Podemos encontrar igrexas en todas as partes do mundo mundial, pero aquí, nas festas de San Miguel, encontramos a igrexa ao lado da festa. Fixadevos, increíble, é a primeira vez que encontro unha igrexa que está ao ladiño da festa. Festa e religión é unha gran conxunción. Existe algo entre los dos, esa manera de sentir, nos engañamos. Encontro-me con un tocayo meu, Manolo, que é un gran devoto das festas e das verbenas. Que tal o estás a pasar, Manolo? Bueno, bastante ben, sí. Como estás levando a noite? Ben, acabamos de chegar agora, pero ben. Vas ser dos que vai estar aquí na verbena toda a noitiña? Ou eres dos que vai andar polo bar? No, vou a estar aquí toda a noite porque ao mesmo tempo son da comisión. Eres dos que che gusta bailar, ademais? No, pecado, sí. Apuramos un poquito el paso, amigos. Llega la cumbia, llega ella como un regalo, Jessica Ríos. Durante a festa é tan fácil meterse na igrexa que aquí estou na porta. Encontrome cá que vela pola seguridade da igrexa. Ven sendo que función ves facendo aquí na igrexa. Para que non roben os cartos dos santos. Fixadevos, para que non rouben os cartos dos santos. A xente botou moitos cartos entón. Bastantes. Hai moita devocidade. Hai moita axuda do pueblo. Fixadevos que hai que vixiar a iglesia porque está chea de cartos. Bueno, bendito sexa o Señor. Eso. Aquí en plena festa me encontro con Diego, que é un gran devoto do Barcelona, pero vai ao revés, fixadevos, porque vas todo rayado. Sí. Eres do Barça. Rayadísimo de aquí la cabeza. Eres do Barça. Sí, claro. Pero vamos a ver, Diego, non te ensinaron cultura. No, son dos que jaran e nada máis. No, viñen aí coa moza, vamos a bailar un pouquinho. E non quitarías a bailar a tua moza? No, máis tarde, está aí adiante. Pero gustaríame que bailases unha canción con ela. Máis tarde, que acabo de chegar. Esto de trabajar a mí me causa dolor, mucho dolor.
Encontrome aquí co futuro de Trabanca, porque estas rapaciñas aquí ondas vedes queren ser artistas o día de mañán, verdade? Sí. Que queredes ser? Yo jugadora de baloncesto. Xogadora de básquet. Fantástico. Que rapaciña máis inteligente. A ver, vamos a preguntarle a esta. Ti que queres ser de maior? Lo mismo. Tamén xogadora de baloncesto. Fixade vos, é importante que non queiran ser futbolistas, Ti queres ser xogadora de básquet? Sí. 3 que queren ser xogadoras de básquet. Pois nada, oxalá encestedes moitas canastas. Encontrome aquí cunha muller que me dixo que quería sair na televisión e agora vemos que escapa. Perro ladrador, pouco mordedor. A ver, como te chamas? Como se chama vostede? Como se chama vostede? Eu chamome Mari. Chámase María. María é de Trabanca. Primeiro díxeme que quería sair na televisión, que lle encantaba o noso programa de Festa en Festa, e agora vemos que escapa. Aquí a temos. María, a cámara é túa, María, a cámara é túa. Encontrome coa mellor parella de baile de Trabanca. Como vos chamades? Ramón. Josefa. Josefa e máis Ramón dixéronnos que eran a mellor parella de baile porque son os que máis bailan de todos. É verdade iso, Ramón? Si ti o dis, nós poñemos aquí a bailar. A min dixeron aquí en Trabanca que vos sois os que máis bailades. É mentira. Fixadevos, aquí me encontro con dous rapaciños de aquí de Trabanca que son uns devotos do noso programa. Gusta vos o noso programa de Festa en Festa? Sí. A ver, gusta o noso programa? Sí. Vos sodes dos rapaciños que bailades ou que estades quietos mirando? Por bailades? Sí. Vos tamén bailades? Que sí. Que tal está? Estou moi ben. Encántame esta festa de San Miguel aquí en Trabanca. Moi ben, moi ben. A mí tamén me gusta moito o traballo porque son de Trabanca Badiña. É fantástica esta festa en Trabanca Badiña. A verdade é que me está enchendo. Chámome César. Estás moi serio? Sí, normalmente son así, pero que me conocen en realidad son máis... Por dentro eres festeiro. Sempre fun. Son de moita marcha, de moita marcha. Eres unha muller moi marchosa. Moi marchosa de todo. E además ahora son 85 años ya non para bailar. Carai, quen chegara a eles? En todas as festas cantamos, bailamos, disfrutamos e bebemos, pero tamén é moi importante encher o bandullo. Neste caso, estamos aquí cos rosquilleiros, que son os que nos van dar de comer aquí na festa en San Miguel. Contanos cales son as rosquillas que máis se comen. Pregúntale a jefa. Pregúntale a jefa? Sí. A ver, jefa, cales son as rosquillas que máis se comen? Pues la de hojaldre son las que más se vende, pero depende de cada fiesta. Estas, as típicas de sempre, non se comen moito? Sí, también. Pero depende, como te digo, depende de cada fiesta. Hay fiestas que salen más la de hojaldre, pueden salir más las normales, pero depende. Fixadevos que ben me encontro aquí coas cantantes da Orquestra Jerusalén que van a amenizar a festa aquí en Trabanca Badiña. Encontrome con Jenny e con Nakarí, verdade? Sí. Que ves de Venezuela. Sí. Jenny é galega. Sí, señor, galega. De que parte de Galicia? Son de Ribadavia, de Ourense. Fixadevos, unha ourensana aquí en terras pontevedresas. Bueno, rapazas, decidme. Entiendes el gallego, verdad? Sí, muy bien. Venezuela, Galicia, una conjunción de pueblos.
Contarme, ¿qué le vais a ofrecer a la gente hoy aquí en las fiestas de San Miguel? Ante todo, mucho baile. ¿Verdad, Jenny? Sí, como cada noite, pois, que o pasen ben, cumbia, merengue, vals, de todo, que queiran. Un pouco de espectáculo tamén, algún tema. Bueno, pues fixadevos, eu aquí me quedo con estas dúas mozas tan fermosas e vou esperar a que saian a cantar porque ides ver que pedazo de festa nos teñen preparadas as cantantes da Orquestra Jerusalén. Encontrome con Chuchi, que é o trompetista da Orquestra Jerusalén que venden de Cuba, ¿verdade? Desde Cuba, desde Holguín, de la provincia más hermosa que tiene este tan precioso país. Dios mío, ¿qué tenéis los cubanos que tenéis tanto arte? Sabrosura, salud y armonía. Encontrome co cantante da Orquestra Jerusalén que antes non puido estar coas rapazas porque se estaba cambiando e poñendo máis guapo aínda do que é. Que lles vas cantar a xente hoxe aquí nas festas de San Miguel? Hoxe imos cantar cumbia, merengue, pasodoble, música do verán, de todo. Festa, verbena. Ides... Sí, a ver, nos entendemos a verbena, hai que facer de todo un poquinho, no? Pero sobre todo que a xente baile. De hecho, a xira deste ano titúlase Carretera e Baile. Fixadevos. Eu como bailarín gústame esa palabra no spot publicitario da Orquestra Jerusalén. Aquí me encontro ca Orquestra Miramar que venden de Moaña para amenizar aquí a festa en Trabanca Mariña. Vou falar primeiro coas rapazas que lles ofrecer a xente esta noite de festa. Lo de siempre, sobre todo que lo pasen bien, mucha música para que bailen y para que lo pasen genial. Lo importante son ellos, no nosotros. A ver, vos tamén ides ofrecer festa rachada a xente? Por supuesto, vaya. A ver, para eso nos contratan, digo, temos que venir á festa e ofrecer o mellor que temos para que a xente baile e despois a comisión nos pague, senón comemos, non sei. Este rapaz é un rapaz sinceiro. Di as verdades. A veces vamos a unha festa e encontrámonos con que non sabemos bailar. Que podes facer? Pois aprender. Nos, pola nosa parte, podemos te ensinar, tanto Anastasia como eu, podemos facer que ti bailes. Que tens que facer? Chamarnos ao 625 47 13 63, repito, 625 47 13 63, ou mándanos un mail a trilloyanastasia@hotmail.com. Repito, trilloyanastasia@hotmail.com. Anastasia mas eu faremos que ti bailes, que veñas a unha festa e poñas en práctica o aprendido. Encontrome aquí no medio da festa cunha xeración de grandes bailaríns. Manu, que venden de Vigo. Begoña de la Torre. Aquí do ladiño. Vecina. Aquí temos a filla que tamén, como se chama? Paola. Paola. Como te puxeron un nome italiano? Sí, porque estuvimos fuera en Suiza. Fixadevos, estiveches no cantón italiano. Io parlo italiano, tu lo parli anche? Anche io lo parlo. Sei italiano? No, io sono spagnolo ma parlo italiano senza problema. E lo parli bene anche? Grazie mille perché mi piace. Anche a me. Fixadevos, por lo que estou vendo, sodes unha das parellas máis modernas. Nos gusta bailar. Aparte que levas uns vestiarios moi de bailarins, moi de... Pero Paola,
teus pais son moi modernos, pero ti eres máis clásica. Es más seria. Eres máis seria. Encontro-me en plena barra aquí nas festas de San Miguel. Fixadevos que cantidade de botellas hai. Vamos aquí a falar con Pedro, que é o camareiro, que é o que surte a bebida a xente, que é o que máis beben os consumidores. Cervezas. Cervexa. Sí. Cubatas tamén. Cubatas tamén. Pero aquí na festa das festas de San Miguel de Trabanca, vexo que non hai moito botellón. No. A xente ven á barra a beber. Sí. Bueno, eso é boa señal, verdade? Sí. Moi boa. Tu papi chulo, tu morenito, tu capulito, el que te espera, el que te entrega. En todas as festas buscamos sempre a rapaza máis fermosa. Aquí en Trabanca costoume decidir, pero por fin me quedo con Raquel, que definitivamente pode dicirse que é, se non a máis fermosa, unha das máis fermosas, verdade, Raquel? Una de las más. La más no, ¿eh? Pero vemos que ti como a rapaza, ou unha das rapazas máis fermosas, vemos que agarras dun cubata e de un pitillo. Dejé de fumar hace 2 años y medio, pero hoy... Raquel, vas a pares. Voy a pares, voy. Bueno, unha pregunta. A pregunta que lle facemos sempre a rapaza máis fermosa. Cal é a capital de Rusia? ¿Moscú? Bien. Además de guapa, inteligente. E aquí, dende as alturas, me despido ata outro programa máis de festa en festa. Se queres que vayamos ao teu povo, a túa festa, a túa verbena, a donde ti queiras, o único que tens que facer é chamarnos ao 986 71 0741 ou mándanos un mail a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Repito, defestanfesta@canalriasbaixas.com. Ali estaremos e amenizaremos a festa contigo. Eso es cosa de él. Mamparas Rías Baixas patrocina este programa. En Mamparas Rías Baixas reformamos su baño completo, todo incluido, mano de obra y materiales de primera. O si lo prefiere, le quitamos su bañera y la convertimos en una ducha que no resbale, más segura. Mamparas Rías Baixas, baños, cocinas y reformas. Visítenos en la nueva rotonda del puerto de Vilagarcía. O en mamparasriasbaixas.com, los especialistas en mamparas y reformas de baños. Confíe en nosotros. Colaboran Construcións Metálicas Arosa. Traballamos en estruturas e cubertas metálicas e inox. Supermercado Merchi Atlántico Vilagarcía, sempre preto de ti, abrimos domingos e festivos. Construcción Reigar Arosa. Vivendas unifamiliares, chalés, reformas e restauracións en pedra. Calefaccións Millán. Somos especialistas en eficacia enerxética. Robisgaso. Construímos a vivenda dos teus sonos, adaptándonos a cada presuposto. Bar Timonel. Festas, romerías e carpas.
La Fe Seguros, seguros multiasistencia, accidentes, decesos, enfermidade, a garantía do teu día a día. Pirotécnica Agoulla. Fábrica de fogos de aire e artificio. Representaciones Lito e Víctor Orquestra Marbella, o teu representante para orquestras, grupos e atraccións. A Comisión de Festas de Trabanca Badiña deséxalles felices festas. Pues ese será más fuerte que el otro. Bueno, nada más. Que se vaya a verter por vos.
En Mampara Rías Baixas reformamos su baño completo, todo incluido, mano de obra y materiales de primera. O si lo prefiere, le quitamos su bañera y la convertimos en una ducha que no resbale, más segura. Mampara Rías Baixas, baños, cocinas y reformas. Visítenos en la nueva rotonda del puerto de Vilagarcía. O en mamparariasbaixas.com, los especialistas en mamparas y reformas de baños. Confíe en nosotros. Colaboran Construcións Metálicas Arosa. Traballamos en estruturas e cubertas metálicas e inox. Supermercado Merchi Atlántico Vilagarcía, sempre preto de ti, abrimos domingos e festivos. Construcción Reigar Arosa. Vivendas unifamiliares, chalés, reformas e restauracións en pedra. Calefaccións Millán. Somos especialistas en eficacia enerxética. Robisgaso. Construímos a vivenda dos teus sonos, adaptándonos a cada presuposto. Bar Timonel. Festas, romerías e carpas. La Fe Seguros. Seguros multiasistencia, accidentes, decesos e enfermidade. A garantía do teu día a día. Pirotécnica Agoulla. Fábrica de fogos de aire e artificio. Representaciones Lito e Víctor Orquestra Marbella. O teu representante para orquestras, grupos e atraccións. A Comisión de Festas de Trabanca Badiña deséxalles felices festas.